Ben, boas tardes. Vamos dar comenzo ao pleno extraordinario número 6 do ano 2025. Dentro dos asuntos de orden do día temos, en primeiro lugar, no punto 1, dar conta das resolucións da Alcaldía número 2025-120 e 2025, vou facer unha pequena corrección aí, 166, de que está trabucada aí na convocatoria, no expediente aparece correctamente como 166. De nomeamento de membros da Xunta de Goberno Local e tenentes de alcalde. Inda que este é un punto, é unha dación de contas e non dá lugar a debate, se lles parece, vou pasar a dar lectura de como queda convocada a Xunta de Goberno Local. Ben, a Xunta de Goberno Local queda constituída por Francisco Calavelleira, Andrés Castro Abelleira, Domingo Antonio Troncoso Martelo, María Beatriz Molinos Vidal e Ana Belén del Río González. Ben, no punto número 2 da orde do día é dar conta tamén da resolución da Alcaldía número 2025-167 de Delegación de Competencias da Alcaldía na Xunta de Goberno Local e concelleiros delegados da área. Igual que no punto anterior, trátase dunha dación de contas, non obstante, se lles parece, paso a dar lectura tamén como quedaría as distintas nomeamentos de concelleiros e concelleiras delegados das distintas áreas. Se están de acordo? Ben, a Alcaldía conservará as áreas de Educación, Turismo, Patrimonio e Cultura. O concelleiro delegado das áreas de Obras, Servicios, Medio Rural, Asuntos do Mar e a Organización de Eventos, Andrés Castro Abelleira. O concelleiro delegado das áreas de Urbanismo, Desenvolvemento Forestal, Medio Ambiente e Coordinación de Brigada de Obras, Domingo Antonio Troncoso Martelo. Concelleira delegada das áreas de Facenda e Coordinación de Personal, María Beatriz Molinos Vidal. Concelleiro delegado das áreas de Deportes, José Antonio Camaño Lestón. Concelleira delegada das áreas de Asuntos Sociais e Dependencia, Igualdade e Benestar, Ana Belén del Río González, e o concelleiro delegado das áreas de Xuventude, Festexos e Protección Civil, Carlos Leis Pedrosa. Ben, estes eran os dous puntos que traíamos de dar conta e vamos pasar ao punto número 3. Ben, o punto número 3 da orde do día é o expediente 340-2025, cargos públicos, dedicacións, retribucións e indemnizacións. Esta alcaldía, desde o punto de vista da organización interna, considera que os cargos de alcaldía, concelleiro delegado das áreas de urbanismo, desenvolvemento forestal, medio ambiente e coordinación de brigada de obras e concelleiro delegado de deportes necesitan dunha dedicación exclusiva e parcial respectivamente, coas retribucións que eso leve, polos motivos expresados na providencia de inicio do expediente. Así mesmo, compre proceder á aprobación do novo réximen de indemnización por asistencia a órganos colexiados, así como do novo réximen de dotación económica aos grupos políticos municipais. Por todo isto, imos facer un resumo da proposta de resolución que se trae a este pleno para a súa aprobación. Primeiro, revocar o réximen de dedicación exclusiva e parcial, así como todos os seus dereitos económicos que desta derivan, aprobados en sendos acordos adoptados no pleno da Corporación de datas 24 de xullo do 2023 e 17 de xullo do 2024. Segundo, determinar os cargos de alcaldía e concelleiro delegado de deportes realicen as súas funcións en réximen de dedicación exclusiva. Determinar que o cargo de concelleiro delegado das áreas de urbanismo, desenvolvemento forestal, medio ambiente e coordinación de brigadas de obras realice as súas funcións en réximen de dedicación parcial ao 90%. Terceiro, establecer a favor dos membros da corporación que desempeñen os seus cargos en réximen de dedicación exclusiva as retribucións que a continuación se relacionan que se percibirán en 14 pagas, 12 correspondentes ás diferentes mensualidades do ano
e os 2 restantes correspondentes ás mensualidades de xuño e decembro, e darlles de alta no réxime xeral da Seguridade Social, debendo asumir esta corporación o pago das cotas empresariais que corresponda. O cargo da alcaldía percibirá unha retribución anual bruta de 39.500 euros. O cargo de concelleiro delegado de Deportes percibirá unha retribución anual bruta de 39.500. A ditas cuantías aplicaráselle o incremento retributivo que cada ano se aprobe para o persoal do sector público. As citadas retribucións non inclúen os trienios aos que teñan dereito as persoas que ocupen os respectivos cargos. O presente acordo retributivo retraerá aos efectos en canto á dedicación da alcaldía ata o día 1 de marzo de 2025. Establecer a favor dos membros da corporación. Cuarto, establecer a favor dos membros da corporación que desempeñan os seus cargos en réximen de dedicación parcial as retribucións que a continuación se relacionan que se percibirán 14 pagas, 12 correspondentes ás diferentes mensualidades do ano e 2 restantes correspondentes ás mensualidades de xuño e decembro, e darlles de alta no réximen da Seguridade Social, debendo asumir esta corporación o pago das cotas empresariais que corresponda. O cargo de concelleiro delegado das áreas de urbanismo, desenvolvemento forestal, medio ambiente e coordinación de brigada de obras percibirá unha retribución anual bruta de 34.400 euros, cunha dedicación equivalente ao 90% da xornada de traballo ordinaria de traballo. A dita cuantía aplicarase o incremento retributivo para cada ano que se aprobe para o sector do persoal público. A citada retribución non inclúe os trienios aos que teña direito a persoa que ocupe o respectivo cargo. O presente acordo retributivo retroerá os seus efectos ata o dato do seu nomeamento como concelleiro delegado o día 24 de marzo do ano 2025. Quinto, determinar que os membros da corporación que non perciben retribucións por dedicación exclusiva nin parcial percibirán asistencias pola concorrencia efectiva ás sesións dos órganos colexiados dos que formen parte nas seguintes contías. Por asistencia ás sesións do Pleno, 100 euros. Por asistencia ás sesións da Xunta de Goberno Local, 120 euros. Por asistencia ás sesións de comisións informativas, 60 euros. Por asistencia ás sesións de Comisión Xeral de Coordinación, 75 euros. En calquera caso, só se cuantificará unha asistencia por día con independencia do número de sesións que se celebren. Fixar as asignacións en concepto de dotación económica anual aos grupos políticos en 150 euros por grupo político e 60 euros por concelleiro. Sétimo, aprobar e dispor a cantidade de 108.400 euros a que ascenden as retribucións dos membros da corporación en réximen de dedicación exclusiva e parcial. E oitavo, aprobar e dispoñer da cantidade de 16.560 euros a que ascenden as dotacións aos grupos políticos municipais. Ben, ten a palabra do portavoz do Compromiso Outes. Servir Alba Quintela. Bueno, botando un primeiro vistazo á documentación para este pleno, pareceunos teletransportarnos a finais dos anos 90 do século pasado, pois o seu goberno recupera unha comisión de coordinación, nomea concelleiros delegados en parroquias, nomea un concelleiro de Asuntos do Mar, aínda que no mar as competencias municipais tenden a cero. Todo isto parece ter un aroma un pouco rancio. Evidentemente, cada quen deseña o seu goberno como boamente pode. Nunha segunda ollada, chámanos a atención o decreto no que o señor Calo cesa ao señor Camaño como membro da Xunta de Goberno local e como segundo tenente de alcalde 3 semanas despois de nomealo. Será unha primeira crise deste goberno? Pode que sí, ou pode que non. Polo momento, o que sabemos é que o señor Camaño vai seguir conservando a súa dedicación exclusiva, prácticamente o mesmo salario, pero reduce as súas competencias aproximadamente a 1/3 das que tiña. Para que a cidadanía teña toda a información disponible e non só a que lle interesa publicar ao Partido Popular, queremos comentar que a Comisión Xeral de Coordinación
vai supoñer un gasto anual de 14.400 euros, que no anterior goberno non existía, pois tiñamos igualmente xuntanzas de coordinación semanais do goberno, pero ninguén recibía indemnizacións por asistir a elas. Dende Compromiso, sempre nos opuxamos á existencia da Comisión de Coordinación, porque non parécenos unha fórmula creada única e exclusivamente para remunerar aos concelleiros populares que non teñen dedicación. Outro dato importante é que duplican o importe da indemnización por asistir á Xunta de Goberno local, que se celebra con periodicidade quincenal e dura, no mellor dos casos, unha media hora, polo que pasar a indemnización por asistir a ela de 60 a 120 euros parécenos exaxerado. En canto aos nomeamentos dos concelleiros delegados, parécenos observar algunhas duplicidades. Por exemplo, imos ter un concelleiro de eventos e outro concelleiro de festexos. Imos ter un concelleiro de obras e servicios e outro concelleiro responsable da Brigada de Obras e Servicios. Como dixen antes, cada quen deseña o seu goberno como boamente pode. No tocante á dedicación parcial do 90% do señor Troncoso, só para que teñan vostedes a mesma información que pensamos que temos nós, coñecemos sentenzas que indican que as dedicacións parciais cunha parcialidade superior ao 75% son consideradas como dedicacións a tempo completo. Xa para rematar, é un pouco para definir a nosa intención de voto, non quero rematar a miña intervención sen facer mención ao informe de Secretaría con respecto ao concelleiro anteriormente socialista, o señor Camaño. Vou ler literalmente un parágrafo do informe da secretaria, que di: porén, a expulsión definitiva de don José Antonio Camaño Lestón constitúe un escenario altamente probable, en atención á resolución provisional emitida pola Comisión Executiva Federal do PSDG-PSOE con data 12 de febreiro de 2025, motivo polo que esta Secretaría considera que compre advertir expresamente que no caso de que recaia a resolución firme de expulsión definitiva, que os nomeamentos que ostenta o citado concelleiro deberán ser inmediatamente revogados e, consecuentemente, deberá deixar de percibir as retribucións asignadas polo acordo plenario en proxecto. Todo hilo de conformidade co disposto no artigo 73.3 da Lei Reguladora das Bases do Réxime Local e na sentenza do Tribunal Supremo número 1401/2020. Estaremos vixiantes a ver se vostedes actúan en consecuencia, porque creo que houve novedades ao respecto. Nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz do BNG. Ben, no 2023 o Partido Popular, hoxe xa no goberno, iniciou unha campaña de descrédito nada máis constituirse o noso goberno de coalición, acusándonos de ser o goberno máis caro da historia de Outes. Non é novidade que vostedes se adiquen á difamación, pero tamén o fixeron a sabendas do engano que era esa afirmación. Vostedes acusaron ao goberno de coalición de repartirse, e este foi o titular que estratégicamente sacaron, 500.000 euros en 4 salarios. Polo que fora, esqueceron dicir que era unha cifra ao longo de 4 anos e non anual, pero tamén se dedicaron a repetir o eslogan do goberno máis caro da historia de Outes. Hoxe deberíaselles caer a cara de vergoña. Hoxe veñen aquí, xustamente, a aprobar un aumento do gasto político do Concello de Outes e sí, tamén un aumento en salarios tendo en conta o bruto dos aprobados en xullo do ano pasado. E é que, efectivamente, vostedes aproban un salario con dedicación completa para o alcalde de 39.500 euros que compatibilizará co seu traballo como autónomo. O concelleiro, que agora só é de deportes e que xa non terá a segunda tenencia de alcaldía despois de, efectivamente, alrededor de 2 ou 3 semanas, sabe Dios por qué,
Cobrará só como Concelleiro de Deportes unha dedicación completa de 34.500 euros ao ano. Domingo, que levará urbanismo, desenvolvemento forestal e a coordinación de brigada de obras, cobrará unha parcial do 90%, que é unha cifra un pouco extraña, por valor de 34.400 euros, sumando un bruto de 108.400 euros ao ano. Pero eu entendo, e así entendemos, que hai que sumar o seguinte, porque non só se trata de salarios, senón se trata do que perciben os concelleiros do goberno, económicamente. O PP recupera a súa denostada Comisión de Coordinación, unha reunión semanal na que só forman parte os concelleiros do goberno e pola que cobrarán os que non teñen salario, e isto quero aclaralo, un importe de 75 euros por semana, podendo haber reunións extraordinarias e aumentar este concepto, alrededor dun mínimo de 300 euros mes por cada concelleiro. Duplican o valor da dieta de asistencia á Xunta de Goberno local, pola cal 3 concelleiros cobrarán 120 euros por cada Xunta de Goberno local, habendo 2 ordinarias cada mes, dan uns 240 euros ao mes por 2 reunións de entre 15 minutos, media hora, 40 minutos. Bien. Aumentan a dieta de asistencia a plenos por valor de 100 euros por pleno. Habendo plenos ordinarios cada 2 meses e outros tantos extraordinarios, poden vostedes votar contas. E a isto tamén hai que sumar, evidentemente, as dietas de asistencia a comisións. O que deixan a ver, efectivamente, é un aumento do gasto político. E, efectivamente, este goberno do Partido Popular, co concelleiro tránsfuga, pois é o máis caro que o goberno progresista, que vostedes se cansaron de dicir que era o goberno máis caro da historia de Outes. Facendo unha estimación rápida, e digo estimación porque dentro desta relación de gastos políticos, unha parte importante da que fan vostedes é variable, podendo haber reunións extraordinarias, como viña dicindo, dá alrededor de 139.000 euros ao ano. E se o pasáramos como vostedes facían no seu titular a 4 anos, pois estaríamos falando de alrededor de 556.000 euros en 4 anos, que evidentemente non van completar neste mandato. Pero simplemente por facer unha extrapolación. En fin, como sabemos que vostedes non teñen vergoña, pois non van rectificar, pero nós entendemos que é importante aportar a información á cidadanía para que poida tamén ver que goberno está agora mesmo gobernando en Outes. Tamén compre sinalar un par de cuestións que nos eran dúbidas na organización do seu goberno. Por unha banda, o señor Andrés Castro será concelleiro, entre outras cousas, de Obras e Servizos, mentres que Domingo Troncoso será concelleiro de Coordinación da Brigada de Obras. Un deles vai decidir que ten que facer a Brigada de Obras e o outro vai se dedicar a ser o recadeiro, ou como vai o asunto. Algo semellante pasa coa Concellería de Festas e a Concellería de Eventos. Que consideran festa e que consideran evento? Agradeceríamos esa aclaración. Tamén nos chama a atención que a área de persoal aleve unha persoa que, en principio, non vai ter a dedicación do Concello e, polo tanto, non sabemos que disponibilidade vai ter para exercer as súas competencias cos traballadores municipais. En resume, despois dun mes perdido, sen competencias claras e sen repartir o traballo no goberno, chegaron a acordo. O goberno do Partido Popular e Antonio Caamaño saelle máis caro a Outes cun aumento estimado de alrededor de 28.000 euros ao ano, e fano con enganos e pola porta de atrás para tentar reafirmarse nas súas acusacións falsas ao noso goberno de coalición. Nós imos votar en contra. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do... Non vou facer declaracións, gracias. Moi ben. Bueno, escoitadas as declaracións, no ano 2023 vos consideraron que o goberno que propoñían era o máis aceitado. Evidentemente, nós neste momento consideramos que tamén este goberno é o máis aceitado, e así o poremos de manifesto con feitos. En calquer caso, nós imos seguir traballando, a pesar do que nos digan, cos datos oficiais de intervención, que son os que manexamos.
que son os únicos que, ademais, que vostedes non poden manipular. Eu voulle dar datos reais de intervención o que vostedes lle costaron aos veciños nun ano do seu goberno. Datos, ademais, que lle pedimos en agosto do ano 23 e que nunca nos los facilitaron. O goberno tripartito pagóuselle 184.686 euros. Insisto, datos de intervención. Ben, nós as comparativas que fixemos, evidentemente, estudiando todas estas cuestións, se facemos unha comparativa da nosa proposta, que alcanza casi os 145.000 euros, non chega a eles, e comparámoslo cos soldos e seguridade social dun ano do goberno tripartito, hai un aforro prácticamente de 40.000 euros. Se demais facemos esa comparativa, igualmente, cos nosos datos do coste que nós previsiblemente temos en sueldos e seguridade social, co coste do tripartito do ano 2024, donde houve un alcalde ao 20%, o aforro é de preto de 27.000 euros. Ademais, tamén fixamos outra comparación, son os propios datos de compromiso do 1 de agosto do ano 2023, 1 de agosto do ano 2023. Aí aparecen uns datos publicados por vostedes. Falta a Seguridade Social. E poden engadir, se queren, esas comisións de coordinación. Seguimos aforrando de cartos a comparación co goberno anterior. Por lo tanto, nós vamos a seguir na mesma liña, como é unha proposta que nós facemos, evidentemente, vostedes a calculan a previsión dos gastos das comisións de coordinación, dos plenos, das xuntas de goberno local, etc., etc., non vai haber ningún problema que así que pase un ano ou pasen 2 anos, poidamos dispoñer igualmente de datos de intervención e de tesorería para saber cales son os costes de un goberno e máis do outro. Nada máis. Queren facer algún tipo de... Nada máis? Bueno, pasamos entón á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobado. Ben. Bueno, no punto número 4, a proposta de resolución... o punto número 4 é o expediente 395-2025, que é o recoñecemento de compatibilidade por parte dos cargos públicos. Ben, a proposta de resolución o que di é recoñecer a don Francisco Calo Abelleira, alcalde presidente da corporación, a compatibilidade co exercicio da actividade profesional de enxeñeiro técnico agrícola como traballador autónomo a través da súa oficina técnica sita neste municipio, por entender que a mesma non impide nin menoscaba o estrito cumprimento dos seus deberes nin compromete a súa imparcialidade e independencia e que non lle afecta a ningunha das circunstancias que fan incompatibilidade do exercicio das actividades privadas recollidas nos artigos 1.3, 11 e 12 da Lei 53/1984 do 26 de decembro de incompatibilidades do personal ao servicio das administracións públicas. Ten a palabra o portavoz de Compromiso Outes. Bueno, neste punto só queremos poñer de manifesto que este goberno está caendo nun renuncio, nomeadamente o señor Calo e o señor Camaño, pois fai pouco máis dun mes defenderon unha moción de censura neste mesmo salón de plenos, alegando, entre outras cousas, que o señor González, alcalde nese momento, estaba compatibilizando a alcaldía coa súa profesión. E parece ser que o señor Calo agora quere facer o mesmo, que non o criticamos, entendemos que se pode facer. Nada máis. Moitas gracias.
Ten a palabra o voceiro do Grupo BNG. Unha das falacias que vostedes esgrimiron para propiciar a moción de censura que hoxe nos trouxe aquí era que o anterior alcalde Manuel González compatibilizara a súa responsabilidade coa docencia universitaria. Axitaron a mentira por bandeira e conseguiron o seu objetivo, o poder polo poder. Agora que se están no goberno, caéselles a careta e a mentira a cada cousa que fan. O pleno de hoxe é unha demostración diso e a verdade non poderían ter feito de xeito máis claro para o que vira a cidadanía. Hoxe propoñen non só aumentar o gasto en salarios e dietas que van a cobrar vostedes como a goberno, senón que fan xusto o que lle criticaban ao goberno anterior. Iso sí, hai unha pequeniña diferenza. O alcalde anterior reduciu a súa dedicación oficial e, por tanto, o salario que percibía do Concello un 80%, aínda que seguira a dedicar moito máis tempo do que poñía no papel. Pola contra, vostedes fan compatible que o señor alcalde poida percibir os beneficios da súa empresa e dedicarse a ela mentres percibe tamén o 100% do seu salario como alcalde. E quero deixalo ben claro. Nós non criticamos que se compatibilice a responsabilidade do alcalde con manter a empresa da que é propietario o señor Francalo, sempre e cando non existan conflitos de intereses. O que queremos facer é evidenciar, unha vez máis, o engano que someteron ao pobo de Outes para chegaren ás súas cadeiras. Non se pode estar en misa e repinicando e pretender colarlo a todo un pobo. Vostedes están a perder toda a pouca credibilidade que lles quedaba en tempo récord. Noraboa, sigan así. Nós seguiremos atentos, presentando alternativas e informando a veciñanza. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do Grupo Mixto. Moitas gracias. Só quero facer un pequeno matiz que se me... Cando falamos da compatibilidade do señor alcalde ou ex-alcalde, neste caso, non era a contabilidade, era unha reducción da xornada laboral ou do seu soldo o 20%. Isto supoñía o coller ou o adquirir a súa digamos, a súa labor como docente na universidade que iba deixar de vir certos días ao Concello. Iso supón que é o que eu defendín, que iba a deixar de estar atendido como tiña que estar atendido polo noso alcalde. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, eu simplemente quero puntualizar, en primeiro lugar, que a miña dedicación, a miña entrega vai ser absoluta a este Concello. As circunstancias desde onde eu procedía, bueno, son unhas circunstancias, neste caso, especiales. A verdade é que nunha labor de transparencia expusemos toda a casuística e o único que se pretende é que, bueno, unha actividade que non é posible cerrala de forma inminente e, de forma puntual, necesitará unha pequena atención. Pero, insisto, a miña dedicación vai ser ao Concello e a nivel laboral, ex-laboral, donde procedía, aí sigue traballando outra xente e isto foi un tema tratado coa Secretaría do Concello. Por lo tanto, a proposta que se trae aquí está perfectamente revisada. Por outro lado, tamén quería tamén puntualizar, volvo a ceñir a datos. Queremos seguir esta línea, traballar con datos. O que pasou co señor Manuel González o ano pasado, nos datos pon que o cargo da alcaldía pasará do réximen de dedicación exclusiva a ser desempeñado en réximen de dedicación parcial ao 20%. Isto é o que din os papéis. En réximen de dedicación parcial, o alcalde da corporación cunha dedicación equivalente ao 20% da xornada ordinaria de traballo. Simplemente, nós sí que foi o que criticamos. Nós consideramos que tiñamos que ter un alcalde ao 100%. Simplemente eso. Nada máis. Non sei se queren facer algún tipo de... Nós, pola nosa parte, non queríamos poñer en dúda que vostede teña intención de dedicarse ao 100% ao Concello
igual que facía Manuel González, a pesar de que no papel poña o 20%. Hai alcaldes que non teñen dedicación e, aínda así, dedican moito máis tempo que outros que, ao mellor, teñen unha dedicación total. Ten a palabra o voceiro do BNG. Eu simplemente unha pregunta así. Vostede pode prometer que non vai dedicar nin un solo minuto, nin ningún momento, a atender a súa empresa mentre sigue existindo? Quer dicir, é evidente que algo de tempo lle ten que dedicar a súa empresa mentre sigue existindo e non hai ningún problema. Como xa dixemos antes, nós non estamos en contra de que o compatibilice, pero que non poden pretender é seguir pretendendo asitar un engano que non é certo. É dicir, unha cousa é o que pon no papel e outra cousa son as horas que se dedican á responsabilidade que asumimos. E, efectivamente, a min non me valen as 40 horas, me valen os horarios de oficina. Hai moito máis traballo por detrás, que imagino que a estas alturas vostedes xa descubriría, e agardamos, efectivamente, que traballen e que traballen moito. Todas as horas, non só as horas de oficina. Moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Grupo Mixto. Bueno, non teño máis nada que engadir, eu creo que está claro o meu compromiso, queda aquí patente, que vai ser unha dedicación exclusiva e total a este Concello. E vamos a proceder á votación. Votos a favor? Abstencións? Vale, 6 votos a favor e 5... tengo que anunciar o voto en contra. Vale, queda aprobado. Vale. Ben, punto 5 da orde do día é o expediente 344-2025, creación da Comisión Informativa de Planeamento Urbanístico. Ben, na proposta de resolución falamos primeiro, crear a Comisión Informativa de Planeamento Urbanístico destinada ao estudo, análise, informe e consulta sobre os seguintes asuntos: a aprobación inicial, provisional ou definitiva, así como a modificación e revisión de plans e instrumentos de ordenación urbanística que sexan competencia do Pleno da Corporación. Segundo, a Comisión Informativa de Planeamento Urbanístico estará integrada por un total de 7 membros, dos que, en virtude do principio de proporcionalidade existente entre os distintos grupos políticos representados na Corporación, correspóndenlle 3 escanos ao Grupo Municipal do Partido Popular, 2 escanos ao Grupo de Compromiso Outes, un escano ao Grupo do Bloque Nacionalista Galego e un escano ao Grupo Mixto. O alcalde presidente é o presidente nato da Comisión Informativa, salvo delegación en calquera membro da Corporación a proposta da propia Comisión tras a correspondente elección efectuada no seu seo. A Secretaría da Comisión será exercida pola Corporación ou funcionario en quen se delegue. Ten a palabra o voceiro de Compromiso Outes. Voceira, perdón. Gracias. Non temos moito máis que dicir, que esperamos que a creación desta comisión sirva para materializar o chan industrial no noso concello, algo polo que apostamos firmemente dende o Goberno, dando pasos e avanzando na súa tramitación, e polo que seguiremos poñendo empeño dende onde nos toque estar. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do BNG. A creación dunha Comisión Informativa de Planeamento Urbanístico é o seguinte paso dentro das accións necesarias para a modificación do son para dotar a Outes de solo industrial. Este mesmo procedimento é importante lembrar que foi iniciado no seu momento polo Goberno en minoría de compromiso e aprobado definitivamente durante o Goberno de coalición do que nós fixemos parte. É importante lembralo porque, mentre as forzas de esquerdas deste Concello propoñamos e solicitábamos durante anos a posta en marcha do mesmo, o Goberno do Partido Popular non moveu un papel para facelo realidade durante case unha década. Logo,
dun varapao da xustiza. Para o BNG, a dotación de solo industrial en Outes é unha prioridade e, ao igual que xa estábamos a traballar conxuntamente dende o Goberno para preparar o plan de desenvolvemento e a urbanización posterior do mesmo, seguiremos dende a oposición dispostos e ofrecendo a nosa colaboración co Goberno para levar adiante esta iniciativa. Exiximoslle, pois, ao novo Goberno do Partido Popular que estea á altura do cargo que ostentan e que sigan adiante con esta tramitación coa maior celeridade posible para poder abrir novas oportunidades económicas para os outenses. Non volvan a ser o freo que foron no seu momento para que Outes avance. Ben, ten a palabra o voce... Moi ben. Bueno, eu simplemente vou facer unha aclaración. Eu creo que o solo industrial está en marcha. Evidentemente, esta é unha ferramenta que queremos levar a cabo para que poda proseguir. Foi iniciado no Goberno de Compromiso Outes, polo apoio tamén naquel momento do Partido Popular. Teuse continuidade polos demais forzas políticas neste mandato e queremos seguir así. Simplemente facer un pequeno puntualización final que unha vez queda acordado a creación desta comisión informativa, que se lle comunicará aos grupos políticos municipais para que os respectivos portavoces presenten por escrito as designacións aos membros da corporación que deban formar parte da comisión representada de cada grupo. De acordo? Doi a palabra a Compromiso Outes, se quer algunha réplica. Nada. Grupo mixto. Nada. Ben, vamos a proceder á votación. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Ben. O punto sexto da convocatoria de hoxe é o expediente 347-2025, modificación do artigo 3 do Regulamento Orgánico da Corporación. A proposta de resolución di, primeiro, aprobar inicialmente a modificación do artigo 3 Regulamento Orgánico Municipal do Concello de Outes coa redacción que a continuación se recollen. Artigo 3. Presidencia e Secretaría da Comisión. O presidente da Comisión é o alcalde e este designará entre os seus membros un concelleiro que desempeña as funcións de secretario para os efectos de estender a acta que expresará o lugar, data e participantes na sesión e recollerá sucintamente as cuestións obxecto de deliberación e as propostas que se adoten. No obstante, ao anterior, as funcións de secretaría da Comisión tamén poderán ser exercidas pola persoa que ostente a secretaría da Corporación ou, en caso de ausencia ou impedimento desta última, por unha persoa con condición de persoal de funcionario de carreira. Ben, está claro que queremos poñer en marcha as comisións de coordinación, parécenos unha ferramenta moi útil. Nada, simplemente quixemos modificar este artigo número 3 para darlle máis rigor, se cabe, a esta comisión de coordinación e, desde logo, máis transparencia. Básicamente, por esa circunstancia. Por lo tanto, paso a palabra, ten a palabra a portavoz de Compromiso Outes. Eu só vou aproveitar a miña intervención para reiterar o noso desacordo coa existencia da Comisión Xeral de Coordinación, porque, como dixen anteriormente, consideramos que se trata dun instrumento creado única e exclusivamente para remunerar aos concelleiros populares que non teñen dedicación. Nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do BNG. Como xa comentábamos no primeiro punto da orde do día, vostedes traen hoxe aquí a resurrección dun chiringuito para que cobren sen ter salario oficialmente as concelleiras do Partido Popular. Fano, como sempre, enganando e ocultándolle información á veciñanza.
e é que por que non reflexaron na proposta o cálculo específico do que van supoñer ao ano as dietas de asistencia a Comisión de Coordinación de Concelleiras? É que acaso pensan que poden retorcer a realidade dicindo só o que van a cobrar con salarios, fixándose moito, por suposto, nos impostos que hai que pagar, pero, bueno, e ocultando o que van a percibir os concelleiros do seu goberno a través das indemnizacións por asistencia? Os cálculos, aínda sendo aproximacións, son ben sinxelos. Evidentemente, poden pasar cousas, poden faltar xente, pode haber reunións extraordinarias, pero no que a esta comisión se refire, que, por certo, noutros concellos foi declarada como irregular, vaille custar aos outenses arredor de 15.600 euros ao ano, tendo en conta que o ano ten 52 semanas. Entendemos polos nomeamentos que hai 4 concelleiros ou concelleiras sin salario que van participar destas reunións, e nun hipotético caso que non faltara unha sola semana, cobrando 75 euros a semana, pois dan estas contas. As matemáticas, de momento. Unha comisión que, por certo, cumple o mesmo obxectivo que as reunións de coordinación que viña mantendo o noso goberno polo módico prezo de 0 euros. Miren vostedes, debíamos estarnos de rebaixas. A proposta de modificación do regulamento orgánico que traen hoxe a aprobación non é máis que unha pequena dose de maquillaxe xurídica para disimular un pouco o chiringuito que teñen montado para as súas concellarías. Se tiveran un mínimo de vergoña, rectificarían o que dixeron ao longo destes anos, pero como vostedes viven cómodos nesa situación, sabemos que iso non vai ocurrir. Non se preocupen, como xa dicíamos antes, nós non nos imos a chantar e imos continuar informando a veciñanza por moitas contas con fotos xerados por inteligencia artificial que asa polo medio, non se preocupen. Para aprobar isto sí que non conten connosco. Ben, bueno, vou puntualizar un par de cousas, porque simplemente este punto trátase de modificar o artigo 3, é o que teremos como proposta de resolución. Vale, entón, eso por un lado. Outro, bueno, tamén por puntualizar, vexo que vostedes tamén se reunían, vese que están de acordo con que ten que haber esas comisións de coordinación. A única diferencia é que vostedes facíanas, porque o din vostedes que as facían, non teñen atas delas, non sabemos se hai algunha ata ou non, non se molas ter, entonces, estámolas regulando e estámolas tratando con máximo rigor. En calquer caso, como se digo, o que vamos a tratar é o punto 3, que queremos que a Secretaría da Comisión que sexa un funcionario público, que dé rigor e que dé máis transparencia, si cabe. Non sei se quere facer alguna declaración. Unha pequena pregunta, xa que saca o tema. Entendo que teremos acceso ás actas. Desde logo, sí, as actas están a disposición dos concelleiros. Perdón, non sei se... Non ten nada que fazer. Pois nada, sen máis, vamos proceder á votación. Votos a favor? 7. Votos, abstención, perdón. E votos en contra? Sen máis, terminamos, rematamos e levántase a sesión. Moitas gracias a todos.